Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos a Espacio Abierto. En el programa de hoy vamos a hablarles de una polémica que ha surgido ya hace unas semanas, surgió además en pleno periodo vacacional, en pleno periodo estival, referente a las escuelas oficiales de idiomas. Como todos ustedes saben, la Consellería de Educación publicaba una circular, un decreto 5/2009, para reestructurar el funcionamiento, como decíamos, de estas escuelas oficiales de idiomas, que por supuesto afecta a la nuestra, a la de Ferrol, que encontramos en la calle Real. Para ver qué va a pasar finalmente, porque tenemos movilizaciones por parte del profesorado y quién sabe, a lo mejor también podría haber movilizaciones por parte del alumnado. Tenemos con nosotros para que nos cuente cómo está a día de hoy la situación precisamente a la directora de esa Escuela Oficial de Idiomas de Ferrol, a Encarnación Ubiña. Muy buenas tardes y muchas gracias por estar con nosotros. Hola, buenas tardes, de nada. Como decía, en pleno periodo vacacional estival, en el que las escuelas oficiales de idiomas hacen un parón importante, porque los alumnos, como los profesores, cogen vacaciones, se publicó esta circular 5/2009 de la Consellería de Educación, que venía a reestructurar todo el trabajo que llevan haciendo desde hace muchos años las escuelas oficiales de idiomas. Si te parece, hacemos un poquito de memoria y recordamos qué va a suponer esta reestructuración, esta circular. Sí, vamos, isto aparece en xullo, efectivamente, de período vacacional, que nos están traballando son os equipos directivos, sobre todo, xefaturas de departamento tamén ao principio. O tema é que, ademais, nos dixeron que siga a legislación vixente e logo a semana seguinte ven esa circular, que eso conlevaría a que nós teníamos que reestructurar totalmente a oferta horaria, donde xa a inmensa maioría que podía optar a matricularse en xuño xa estaba matriculado. Tendríamos que reorganizar todos os grupos, a xente tendría que volver ao centro a ver como quedaba, como non quedaba, porque se aplicásemos a circular serían 11 profesores menos no centro, tal como tiñamos nosa oferta educativa. E claro, foi unha reacción inmediata de todas as escolas, porque todos os equipos directivos tiñan o seu traballo feito, a súa matrícula empezada, e era imposible coa oferta educativa, cuns horarios determinados, e esa circular incluso nos reestructura os horarios. Entón, se pideu unha entrevista co director xeral para facerlle ver que esa circular levaba a perder grupos nas franxas horarias máis demandadas, levaba unha perda de postos de traballo impresionante, porque se un profesor se ocupa de 3 grupos e 3 complementarias, ora eles queren que te ocupes de 4, entón cada 4 profesores sobra un. Eso é matemática pura, e as complementarias desaparecen. Entón, iso é o que estuvemos vendo, reducción de grupos, desaparición de complementarias, logo toda a diversidade curricular que temos na Escola de Idiomas nestes momentos, que damos linguaxe administrativo, celgas, facemos os cursos de PALE, de formación de profesorado, que despois vai ao estranxeiro, tamén se imparte na escola, se dan cursos de formación de profesorado en colaboración co CEFORE, se poden impartir, non neste caso en Ferrol, pero en outras escolas se está impartindo cursos de linguaxe audiovisual tamén, é dicir, cousas moi específicas nun idioma estranxeiro que require moito traballo e unha formación por parte do profesor antes de impartilo. Claro, se a mí agora me dicen que paso a ocuparme de máis grupos ordinarios, toda esa diversidade curricular vai decaer. E logo aquí en Ferrol, que estamos acostumados, como a xente sabe, que temos cantidad de actividades fora dos nosos grupos ordinarios, que se nos metemos en proxectos continuamente, os premios de innovación que levamos consecutivos os últimos 2 anos, vídeos conferencias con diversos países, que vai todo a maiores do horario do profesorado, un esforzo, o alumnado ben, está todo o mundo encantado, é unha experiencia moi bonita, pero claro, todo isto que faz xa a maiores, se a ti che cargan outro grupo máis, claro, o profesor vai dicir, non, eu 2-4 grupos sen ningún problema, pero non me pidas moito máis alá, non? Entón, iso vai redundar na calidade do ensino e na calidade de organización dun centro, está claro. Por decirlo un poco a mayor, así un poco a grandes rasgos, tenemos yo creo que 2 graves problemas, ¿no? Por un lado, el profesorado, comentábamos que en el caso de Ferrol, al comienzo cuando surgió la polémica, se perderían hasta 11 profesores, parece que la cifra se ha rebajado a 3, y por otro lado yo creo que también
a lo mejor no se adecúa, según esta circular, el servicio a la demanda que tienen al fin y al cabo los usuarios de esas escuelas oficiales de idiomas, porque muchos pensarán, pues en vez de dar 3 grupos, ahora se darán a 4, se va a complementar el servicio. El problema que tenemos es que los horarios no se van a adecuar a esas necesidades de los usuarios, ¿no? Exacto, non se adecúan, porque eu se lle meto un grupo máis a un profesor, non podo poñer simultaneamente de 8:30 a 10 da noite, que é unha das franxas horarias máis demandadas, ou ás 7 da tarde. Ese profesor que se lle abre un grupo pola mañán que non hai demanda. Calquera escola de idiomas que se ve, nos grupos da mañán que son de menor demanda, hai moi poucos grupos. A inmensa maioría do profesorado traballa polas tardes. Eles fan unha reestructuración do período lectivo, eliminan, había unha circular que é vixente desde o 2004, pero esa sí pasou pola mesa sectorial e fala dos horarios, e determina que o período lectivo, e nesta circular dice queda eliminado a definición de período lectivo, pero tampouco non o definen. E un profesor tamén ten un máximo de horas de clases lectivas ao día, e que é moi difícil reestructurar. Eu creo que é unha circular que sacaron precipitadamente, non está ni ben pensada, irresponsable e pouco seria, eso está claro, e creo que tendrían que dicir, bueno, si a circular sigue, pero sacamos o punto 14.15 que se refiere aos horarios do profesorado. Eso creo que está feito moi mal, a presas, correndo, sin pensalo moito, e creo que xa é hora de que negocien esa retirada deses 2 puntos. Precisamente esa negociación, como marcha? Pois a día de hoxe non hai negociación, siguen que non. De feito, ora todas as escolas foron visitados por 2 inspectores, donde fixeron unha revisión de arriba a baixo das escolas. O mellor, esta revisión tiñan que haber feito antes. Os deberes nos fixeron e fanos agora. Non sei exactamente a que ven isto, porque son documentos que teñen a súa posesión xa de todo o curso pasado, desde outubro, veñen a revisar non sei que, unha matrícula que está a medio camiño, que non está rematada, non sei exactamente como van manipular a información, porque estiveron manipulando xa en xullo, dicindo que traballamos 13 horas e media, xa non vou entrar en cualificar esas declaracións. Entonces, esas cousas, claro, o profesorado se sinte insultado, indignado, que se están falsificando datos. A Escola de Idiomas falsificaron datos sobre o número de alumnado, que fomos este curso 2.166, publicaron que éramos 1.600, o sea, é unha manipulación de datos impresionante. Entón, non sabemos moi ben nin a que van, nin, bueno, será o intento de querer seguir con ela, pero eu penso que se teñen que sentar a negociar. Eles ven o rexeito, aquí tamén foi o pleno de Ferrol, no Concello, saleu por maioría para que se retirase, os partidos de oposición tamén xa o pediron en xullo, hai un recurso de sindicatos. Onte os sindicatos intentaron negociar na mesa sectorial pola mañá, os puntos, se negaron rotundamente a negociar nada. De feito, os sindicatos, creo que a Gasampe abandonaron a mesa sectorial, non seguiron con ela adiante. Entón, vemos que están pechados a querer negociar. Non vemos realmente esa flexibilidade do que falaba o señor Miralema. Claro, se negociou coas inspeccións, o profesorado agora en xullo foi unha guerra para aquí e para ali, e ao final de 11 reduciron 3, sí, pero como se aplica ahora a circular? Nos non temos claro nos centros, vai haber unha desigualdade de horarios, hai escolas, fixeron tan rápido que pensaron que todas as escolas tiñan